Imagino que cando dou o salto a profesionalizarse, a ser... Tamén era un momento histórico, era, de alguna maneira, él e aquela xeración estaban creando, poñendo a primeira pedra angular do teatro profesional galego. De entrada, deixando de traballar nun banco, que ele traballaba nun banco, non sei se era un banco bo ou un banco malo. Ainda non se sabía daquela. Ainda non se sabía daquela. O sea, por tanto, coraxe en deixar un oficio que tiña, probablemente máis ou menos estable, con... deixou de ser pregado fixo un funcionario dun banco un tal e supoño que arriscou a meterse á construción do teatro profesional galego sin ter todas as cartas seguramente na manga, non? Sí, creo que tamén eso, pues un pouco o que moita xente fai, pero evidentemente el pasou por eso de montar a súa propia compañía, de decir, bueno, teño que levar hasta ese punto o meu compromiso, porque é unha maneira de, a mellor, estrear as obras que ele escribía, quero dicir que hai un momento en que escribir teatro en Galicia con ese sentido de estou facendo literatura para o escenario, pero ao mesmo tempo estou facendo literatura para que perdure, bueno, pues supoño que será unha maneira de contribuir a esta normalización, e despois, pues, eu creo que tamén o seu compromiso profesional, non só ca súa propia compañía, sino ca as asociacións, digamos, e con todos os axentes un pouco implicados no que o teatro. Montan un espectáculo moi interesante, o primeiro que fan, para isto ademais empezan a contar con xente que está aquí no ámbito da universidade, que veñen a estudar aquí e que empezan a incorporarse ao teatro. E entón contan con xente moi nova, como Laura Ponte, como Marisa Soto, xente que logo terá un nome importante dentro do teatro galego ao longo dos anos. E a primeira montaxe no plano profesional foi Lauda Muco, Señor de Ningures, de Roberto, que levara o premio Abrente do 76. Hai un rei, o rei é destronado e condenado a morte. Pero, bueno, non só o rei está, o rei é o que está condenado a morte, pero trata da historia do señor e do servo. E o servo máis fidel do rei, que do povo, pois di que non, que se queda co rei, porque é o rei e quedase con el hasta as últimas consecuencias, hasta a última hora, e entón o que trata é esta historia de que non hai señor sen servo, non hai servo sen señor. Pois A Casario de Sombras foi o segundo montaxe que fixo o Centro Dramático Galego no mesmo ano da súa creación, e foi un dos montaxes que se pensou que habería que facer desde a propia creación do Centro Dramático, ¿no? E A Casario de Sombras é un texto que trata sobre a relación, suposta relación amorosa entre Rosalía de Castro e Aureliano Aguirre, o poeta, un romántico de Santiago, que morreu na Coruña, suicidouse aos 25 anos na playa de San Amaro, ahogouse na Coruña. Bueno, pois entre eles hai versos de Rosalía dedicados a Aguirre, e isto lle fixo pensar a Roberto que podía haber unha relación máis alá da propia relación de amistade que realmente a houbo. E entonces construiu un texto en donde, basándose en esta relación, en un reencontro que ten Rosalía de Castro con o espírito da Aguirre no momento casi a piques da súa morte, da morte de Rosalía, entonces fai un repaso de toda a súa vida ela, e entonces aparecen todos os personaxes, fundamentalmente Aguirre, pero todos os demais personaxes que pasaron por a súa vida. E é un paseo por todo o comezo do galeguismo con un espírito crítico como tiña Roberto e como sempre manexaba, e foi un espectáculo que tivo unha produción moi potente. A ilusión, o gusto, a celebración quase infantil que tiña cando, eu recordo, por exemplo, cando estaba escribindo A Casario de Sombras, que aparecía cada día con unha descoberta nova, non? Con esta escena, entón a compartía e a celebraba como un neno cando acaba de atopar algo, non? E realmente a miña intervención era moi pequena naquela obra, Agasallo de Sombras, porque ali as verdadeiras protagonistas eran as mulleres, porque era Rosalía de Castro en tres etapas distintas da súa vida, interpretada por tres actrices distintas. O chámano para que codirixa unha versión de Salomé.
que foi un traballo interesante, no que participaron os de Chévere, cando aínda non eran tan coñecidos como agora. Fixo un espectáculo que se titulaba Capri de Die, no que él denunciaba os males, os que él consideraba os males do teatro. Tuvo certos conflictos con Eduardo Alonso, que en aquel momento era o director, e máis o Vázquez Portemeña, que era o consellero de Cultura. E van reaccionar un pouco impetuosamente, non? Roberto Antequero, non sei se agora mirando o asunto con perspectiva, se non se excedería, quizá, levemente naquel exabruto, non? Sobre todo porque remeteu un pouco contra o oficio en xeral. E non sei, a mí naquel momento pareceu-me correcto, pero mellor, pois, tivo algún tipo de efecto, e despois aquello deixou de facer teatro unha temporada. Home, o momento é evidente, foi injustamente tratado logo, porque foi vetado. Pero despois el forma parte dunha xeración que foi moi injustamente tratada e que aínda hoxe en día é injustamente tratada. Era unha xeración con unha grande capacidade para imaginar. Saxo Tenor é o texto co que Vidal Bolaño volve ao teatro despois dese parón que tivo na segunda metade dos anos 80. Polo veto, problemas que tivo co CDG e ca profesión. Ele presentouno ao Premio Álvaro Cunqueiro, que gañou. Isto animouno a él e máis a Belén, a súa muller, a, por que non, volver a intentar a fundar outra nova compañía teatral, que foi Teatro do Aquí. Saxo Tenor é un homenaxe o mundo do Arrabaldo. Vidal Bolaño naceu aquí, nesta casa, no barrio de Vistalegre, un barrio que está ao norte de Compostela, que cando naceu él estaba no extremo de Compostela, porque un pouco máis ali adiante xa empeza o concello de Enfesta, que agora son o mesmo, pero antes eran outro concello. Era un barrio que estaba moi lonxe da catedral, aínda que agora vemos cerca, pero cando ele era neno, pois dicía que tiña que atravesar unha man de leiras para chegar á catedral. Entón, con Saxo Tenor, ele un pouco homenaxea o espírito do barrio e enche a peza de personaxes estrafalarios, atolados, personaxes moi curiosos, como un anano que anda en zancos, o que lle chaman Goliat, non? Por poñer un exemplo. É un texto moi interesante para min, porque inicia unha nova maneira de escribir en Vidal Bolaño, homenaxeando o xénero negro, do cine negro e da literatura policial. Rastros é a historia do desencanto xeneracional de todos aqueles galegos que desde un compromiso nacional en algún momento pois quixeron que as cousas cambiaran, e que pasou con eles en todo ese proceso. Unha muller que sale de un suicidio nunha habitación dun hospital e se reencontra con os seus tres amigos de toda a vida e falan e recordan que pasou con eles, que era o que querían e en que acabaron e máis ou menos por qué. A min Doentes, para empezar, me gustou a posta en escena que fixera Roberto na NASA. Os actores estaban no medio do público, era unha especie de pasarela, como de desfile de moda, e todo o público estábamos ao redor, non? E xa me impactou ali un pouco a esa posta na escena distinta a que eu tiña visto. E a obra vai un pouco de, bueno, ese período de onde o Estado dos Reis Católicos antes era hospital, pasa a ser hospital a ser Estado. Entón, neses días, ou semanas, ou meses, os enfermos, os doentes, son adoxados en casas e outros non, andan por aí así, medios vagabundeando, non. Entón é un pouco a historia desa etapa de Santiago. Bueno, hai un drama, claro, hai unha historia a contar,
e non é todo tampouco os doentes, digamos, que tamén teñen unhas intencionalidades a veces políticas. Non sei, me gustou moito a forma de levar os diálogos que tiña o autor, non? Que hai pouco creo que abordaron incluso en cine. Animaliños forma parte dunha triloxía e esa triloxía tiña en común referentes bíblicos. O referente bíblico de Animaliños era a vida no paraíso. O argumento de Animaliños é a vida nunha urbanización de chalés adosados, cada un con cada seu xardín particular, e que todos son afectados por unha praga de caracóis. E o que se conta é como cada un dos veciños se enfrenta a esa praga de caracóis. E aí se ve como son os veciños e, correspondentemente, como somos nós, como son os nosos veciños de butaca. Todos os espectadores salían comentando ao final do espectáculo de Animaliños que coñecían algún dos personaxes da obra. O argumento sinxelo ou simple ten que ver ca procura dos restos do apóstolo Santiago nunhas excavacións que se fan na catedral no último cuarto do século XIX, uns restos que aparecen ratificar se son ou non somos do apóstolo. Esa é un pouco unha das líneas argumentais. Non é teatro histórico, non é teatro documental, pero sí se manexan moitos datos históricos, moitos personaxes reais e unha información que, desde o punto de vista da Igrexa, encamiña a unha verdade e, na visión de Roberto e na visión de outros moitos estudiosos, encamiña xusto o camiño contrario. Penso que o autor o merece. A súa obra é extraordinaria. Non solamente a súa obra dramática como escritor de textos dramáticos, sino toda a súa obra como dinamizador cultural do teatro galego, non? Entón, creo que sí que era necesario que se lle recoñecese o seu inmenso esforzo de normalización a prol da nosa cultura. A variedade, entendes, o atrevemento, o sea, non, esa especie de ausencia de maniqueísmo, de bons e malos, non existe, non? A autocrítica da falar da súa xeración, como apoie, é o mesmo, non? Incluso, bueno, os que conocemos, hai moitos personaxes que podes identificarlos, podes identificar a ela, incluso, é dunha valentía tremenda, e iso todo unha tensión. Ten unha tensión as obras de Roberto, pero... Eu creo que era un magnífico iluminador, creo que era un actor moi interesante. De momento está pasando historia como autor. Supoño que claro, será unha das súas facetas máis destacadas. Eu despois, como simple espectador, non sei, a min gustábame como actor tamén. Creo que teño unha presencia, unha voz, pues que era moi singular, moi especial e por eso pues tiña moita potencia, digamos, como actor no escenario. Era un tipo moi campechano, moi sereno, moi tranquilo, era moi discutidor. E era moi apasionado, entonces discutía, un dos seus exercicios principais eu creo que era discutir. Sí, como imaxe podía ser como un dos faros da cultura galega que sempre estaba alumbrando, ainda que tuvera partes oscuras, volvía sempre outra vez a luz. Vou poñer un símil aí. Tamén a idea faro, por o largo que era, grande ese sombreiro. Tamén polo carácter peleón, pola actitude que tiña, curiosidade, de compromiso, un tipo especialmente válido, sí. Vai cambiar a percepción do autor tamén como un mestre da lingua, porque creo que non está recoñecido o profundo traballo que el fixo co noso idioma. O Roberto sempre tuvo claro que o teatro estaba feito para os espectadores, e nada valía escribir unha grande idea se os espectadores non iban disfrutar durante hora e media ou dúas horas que botasen sentados nunha butaca. O teatro non é para torturar as personas, sino para que disfruten. Iso tiña moi claro Roberto.